Bueno, pareceme interesantísimo todo o que comentou Ana. Eu creo que a gandaría extensiva é fundamental para cuidar o territorio. Eu coñezo algunhas iniciativas, afortunadamente hai varias iniciativas que están impulsando a gandaría extensiva. Eu coñezo algunhas nos Ancares, por exemplo, que están contribuindo muitísimo a fixar poboación a través de proxectos cooperativos. Fixar poboación e a coidar o terreo. Está clarísimo que onde hai vacas non hai eucaliptos. Eu vexo perfectamente na Mariña os poucos terreos que ainda non están cobertos por plantacións de eucaliptos son os terreos onde pacen as vacas, non? En Foz, por exemplo, onde a miña familia. Eu este título que lle puxen, son malísimo poñendo títulos, así que, por favor, te de piedade. Este desafíos a xestión nun territorio híbrido, claro, eu quería centrarme moito nesta realidade territorial que é moi característica da Galiza contemporánea, que son eses espazos que non son nin netamente ou canónicamente urbanos, nin tampouco netamente ou canónicamente rurais, sino que é unha realidade mixta, confusa, mestiza, híbrida, que supón un enorme desafío urbanístico e de ordenación territorial, non? Esta imaxe que teño é de Foz, poucos metros onde naceu meu pai, e como vedes coexisten sen armonía cabozos da tipoloxía mindoniense, que a min a que máis me gusta, cos picos no lousado, casas de labranza, e un edificio construído na burbulla inmobiliaria, probablemente para veraneantes, sobre todo, non? Despois falarei un poquinho do turismo, sobre todo o modelo de turismo estival e de como arrasou boa parte do litoral galego durante moi poucos anos. Eu quería poñer aquí, dar unhas cifras que eu creo que ilustran dunha forma, digamos, cuantitativa o que se ven falando en termos máis cualitativos. Vou achegar un pouco o micrófono, que estou así nunha posición un pouco rara. Este é un mapa do IGE, do Instituto Galego de Estatística, que mostra a poboación total por cuadrícula de 1 km cuadrado en 2022, e vese perfectamente como o país bascula cada vez máis cara ao oeste. Isto é unha cuestión que todo o mundo sabe, pero a min gustaban moito os mapas e por eso quería poñelo, non? O 37%, un poquinho menos, o 36,6% dos galegos estamos concentrados no 3,3% da superficie do país, que é a que ocupan os 7 concellos máis poboados: Vigo, A Coruña, Ourense, Lugo, Santiago de Compostela, Pontevedra e Ferrol. 5 deles na metade occidental e 5 deles concretamente ao longo do eixo da AP9, non? Dende Ferrol ata Vigo. É claro que hai un desequilibrio evidente e cada vez maior entre a metade occidental e sobre todo entre o eixo da AP9, moito máis poboado, moito máis dinámico, e a metade oriental cada vez máis despoboada e moitísimo menos dinámica, non? Este gráfico que podes ver na página web do IGE parece moi ilustrativo, non, deste fenómeno. Entre 1981 e 2021, o sea, en 40 anos, perderon habitantes 8 de cada 10 municipios galegos. O sea, 8 de cada 10 municipios galegos perderon habitantes nese período, e 3 de cada 10 perderon máis da metade da súa poboación. O sea, que en 40 anos 3 de cada 10 concellos galegos perderon máis da metade da súa poboación. Só gañaron poboación nese período 68 concellos de 313, non? E deses 68 concellos que gañaron poboación nese período de 40 anos, só 14 están na metade oriental. O sea, que iso tamén ilustra moi ben este desequilibrio do que falo, non? Dende 1997 Galiza está oficialmente dividida en 53 comarcas, que eu non comparto, porque, por exemplo, a Mariña oficialmente son 3 comarcas, non? A Mariña Oriental, Central e Occidental, e iso é absurdo porque a Mariña funciona como unha única comarca, non? Pero esas 53 comarcas oficiais en que un decreto do 97 de Manuel Fraga dividiu Galiza, 41 teñen hoxe menos habitantes que hai 40 anos, non? E 11 delas teñen menos da metade do que contaban daquela. É dicir, que 11 das 53 comarcas galegas teñen hoxe menos da metade da poboación que tiñan en 1981. Das 12 comarcas que gañaron poboación, só 3 están na metade oriental, que son Lugo, Ourense, obviamente, e a Mariña Central. Estas cifras eu creo que son bastante, eu creo que como para preocuparse, non? Hai comarcas que perderon, por exemplo, a Terra de Caldelas é a comarca que máis poboación perdeu o 71,7% da súa poboación neses 40 anos, non? Seguida pola Baixa Limia, a Terra de Tribes e a Fonsagrada.
Da Fonsagrada quería dar tamén un dato que me parece moi representativo. A Fonsagrada é o concello máis grande do país, é un municipio enorme. En 1910 a Fonsagrada tiña 19.219 habitantes e hoxe ten menos de 3.200. En 1910 Ourense tiña 16.285 habitantes e hoxe ten máis de 100.000. Claro, eu creo que esta comparación, non, entre o que era a Fonsagrada e o que era Ourense en 1910 e o que son hoxe a Fonsagrada ou Ourense é moi ilustrativo dese cambio histórico, non, da distribución da poboación. É certo que a Fonsagrada é un municipio moi grande e Ourense é un municipio pequeno igual que a Coruña, por exemplo. Pero isto dá a idea de que antes era, claro, como a poboación estaba distribuída, os concellos grandes tiñan moita poboación e os concellos pequenos tiñan menos. O caso da Fonsagrada creo que é moi ilustrativo. Se baixamos un pouco máis e imos a escala da parroquia, non, que a unidade territorial básica galega foi durante séculos, xa dende o reino suevo, non? Se baixamos a escala da parroquia, en 2001 había 46 parroquias con menos de 20 habitantes. En 2021, 20 anos despois, había 136 parroquias con menos de 20 habitantes. Das 30.377 entidades singulares de poboación que hai aquí, que non son poucas, 1.873 están completamente deshabitadas, 0 habitantes en 2021. 1.090 só estaban habitadas por unha única persoa e 1.250 tiñan só 2 veciños. Eso significa que en poucos anos probablemente máis de 4.000 entidades singulares de poboación das 30.377 que hai en Galiza estarán deshabitadas, non? E estas cifras proceden dos padróns municipais, e tendo en conta que hai moita xente que vive nas cidades ou nas vilas, pero que está censada aínda, que está empadroada aínda nas súas aldeas de orixe, é probable que a realidade seña moito peor do que mostran estes datos estatísticos, non? Dende mediados do século pasado, isto falaba tamén Alfredo, que falou un pouco da evolución e daquel, ti empezache moito antes, non? Vou empezar nos anos 50, nos anos 70, nos anos 60, dende mediados do século XX, a desintegración, o colapso da economía preindustrial agraria e mariñeira galega desfigurou completamente o hábitat tradicional, o hábitat histórico deste país. En poucas décadas produciuse aquí unha transformación histórica que en outros lugares de Europa se prolongou durante máis de 100 anos e que aquí se concentrou en poucas décadas, non? Que a substitución dunha poboación, dunha sociedade eminentemente rural que vivía maioritariamente da terra, do gando ou do mar, por outra moi diferente, maioritariamente urbana, empregada tamén de forma maioritaria no sector terciario e ademais integrada xa no capitalismo global, inda que seña cunha posición periférica e relativamente dependente, non? De feito, foi tan rápido esta circunstancia que todos coñeceremos moitos galegos que naceron nun mundo preindustrial e hoxe manexan smartphones e robots aspiradores feitos en China, non? O sea que foi unha transformación histórica, pero concentrada en moi poucas décadas. E isto, que lóxicamente tivo un efecto moi positivo nas condicións xerais de acceso a bens materiais, en cuestións moi básicas para o benestar, como a educación e a saúde, por tanto, temos que tamén reivindicar en parte esa transformación, pero convulsionou o noso territorio e provocou transformacións absolutamente irreversibles nas paisaxes urbanas e rurais que non son estáticas, nunca o foron. Falabas, por exemplo, do que aconteceu no século XVII e XVIII, a introducción do millo e de outros cultivos americanos no século XVII e XVIII transformou completamente tamén daquela a paisaxe. De feito, a paisaxe que nos consideramos agora tradicional efectivamente ven desa época e, por exemplo, o barroco, o estilo barroco, non? É froito deso a riqueza que implicou a introdución de certos cultivos do millo e de outros cultivos, a riqueza que iso implicou na sociedade galega, foi o que favoreceu a construción, a arquitectura barroca desa época, non? Plasmouse nesa riqueza arquitectónica. As paisaxes non son estáticas, son dinámicas, porque son construcións históricas e sociais, e sobre todo aquí en Galiza, que é un territorio moi antropizado e moi humanizado, como mostra a abundante microtoponimia. Sei que Marilar ten traballado moito eso, pero en todo caso o noso territorio, a transformación que experimentou foi bastante desordenada, non?
si vemos, non sei se coñecedes, seguro que coñecedes o bo americano de 1956-1957, no? Entre o 56 e o 57, o exército dos Estados Unidos realizou unha serie de ortofotos no noso territorio, e hai un visor do Instituto Geográfico Nacional que vos recomendo moito ver, non sei se vedes ben aí na pantalla máis ou menos, pero podese poñer en formato de comparación e permite ver con total claridade a transformación brutal a que se someteu o territorio nas últimas décadas, non? Esta é a ría do Burgo, non? Toda a conurbación que se foi formando en torno hacia a Coruña e sobre todo tamén no municipio veciño de Oleiros, nunha zona que era antes exclusivamente explotación agraria, non? Isto é Santiago de Compostela, non se percibe moi ben, pero no 56, cando se fixo o bo americano, estaba únicamente a cidade histórica, un incipiente ensanche e pouco máis, non? E agora medrou moitísimo e ademais apareceu como satélite, non? Desta zona de aquí, que é a zona ao nordeste, o polígono do Tambre, Costa Bella, a Sionlla, etcétera, que non é realmente un polígono industrial porque ten usos maioritariamente terciarios e comerciais, cousa que tamén repercute na desaparición do comercio na cidade histórica, pero eso daría para outra charla diferente, non? Isto é Lugo, que tamén medrou moito dende o 56 e que tamén apareceron, bueno, pues eses artefactos periféricos que son os parques empresariais, non? Neste caso o do CEAO. Ourense tamén o mesmo, un crecemento exponencial, e ademais aparece o sudeste xa noutro municipio, neste caso o Parque Industrial de San Cibrao das Viñas. Vigo, lóxicamente, un crecemento tamén explosivo, probablemente o maior de todas as que vimos, e tamén aquí percíbense moi ben na liña de costa todos os recheos que se fixeron non únicamente nas grandes cidades, tamén en Vilagarcía, por exemplo, que veremos despois, todos os recheos que se fixeron na ría gañándolle terreo ao mar. Isto é Carballo, porque tamén fora do ámbito máis urbano ou metropolitano tamén se produciron crecementos moi importantes. Carballo era un pequeno punto de unha feira, un mercado importante, e agora, bueno, convirteuse nunha vila de creo que ten sobre 30.000 habitantes, non? Unha cabeceira de comarca potente, non? Na escala galega. Isto é a Coruña e Arteixo, apareceu o Porto Exterior, Punta Langosteira, non? Toda tamén a aglomeración de usos industriais ao suroeste da cidade, Vilagarcía de Arousa tamén cos recheos, con toda a zona portuaria, o polígono industrial do Porriño, aquí aparece Lourizán, agora daquela era a ría, ¿no? E agora pues, está ocupado, como todo o mundo sabe, por Ence. San Cibrao, está Alcoa, antiga Alumina Aluminio, tamén absolutamente antropizado. Este é o encoro de Castrelo do Miño, que como vedes, bueno, alterou totalmente a zona na que se implantou naquel momento. Bueno, non sei se verá moi ben aí na ortofoto, pero é o Milladoiro. O Milladoiro é unha destas bueno, urbanizacións periféricas que o Milladoiro é un dos resultados de que o planeamento urbanístico se faiga a escala municipal e non a escala comarcal ou metropolitana. O planeamento urbanístico debería ser a escala metropolitana ou a escala comarcal, non a escala municipal, porque se é a escala municipal aparecen fora dos límites administrativos urbanizacións como apareceu nese momento Milladoiro, justamente aproveitando que aí pues, había outro tipo de planeamento, ¿no? E aquí tamén se ven perfectamente todas as grandes infraestructuras viarias que apareceron dende ese momento, ¿no? Isto é Barreiros. Barreiros é un pequeno municipio da Mariña entre Foz e Ribadeo. Como podedes ver na esquerda, en 1956 non había absolutamente ninguna construcción no litoral, había unhos núcleos que son pues, San Cosme, San Miguel de Reinante, etc., todos eles no interior, e agora, bueno, aparece todo isto que se ve, coñecido ademais todo o que aconteceu co urbanismo en Barreiros, que é resultado maioritariamente da burbulla inmobiliaria que estoupou en 2008 coas consecuencias que todos coñecemos. A crise de 2008 puxou o foco, inda que foi dunha forma moi efémera, non? Nas eivas e nos riscos asociados á dependencia que o noso modelo de crecimento ten
da construción. Igual que despois, a pandemia puxo o foco, tamén lamentablemente dunha forma moi efémera, sobre as eivas e os riscos da dependencia do turismo, non? Ninguna desas dúas crises produciu ninguna mudanza que non fose exclusivamente conxuntural nas bases da nosa economía. Ninguna se aproveitou para impulsar a necesaria diversificación, nin para abordar cambios estruturais que nos afastasen desa dependencia dun tándem turístico e inmobiliario que herdamos da ditadura. Porque ese binomio turismo e inmobiliario, turismo-construción, na que se basea a economía galega e a economía española a día de hoxe, procede da ditadura, procede do desarrollismo, procede do Plan de Estabilización de 1959, non? O Plan de Estabilización de 1959 foi justamente o que impulsou ese desarrollismo. Despois, eso na democracia mutou na modernización, non? Coa incorporación á Comunidade Económica Europea, e a gran transformación territorial do noso país é un resultado primeiro do desarrollismo e despois da modernización, non? Todo iso en ausencia, ademais, dunha política de ordenación do territorio que contivese todas esas transformacións que estaban acontecendo no plano social e no plano económico. Eu teño aquí unhas imaxes, porque, claro, eu quería falar do tema dos territorios híbridos, porque precisamente unha das herdanzas desa desarticulación tan rápida, tan brusca da orde socioeconómica secular galega é un territorio que creo que todos estaremos de acordo en que está desordenado, fragmentado, moi degradado e desequilibrado, non? Proliferaron nas últimas décadas edificios illados, desproporcionados, absolutamente descontextualizados, non? Moitas veces sobre terreos de gran productividade agrícola, non? E aí enlazo co que dicía Ana da soberanía alimentaria. Estamos artificializando terreos moi fértiles, moi aptos, moi adecuados para a produción agrícola, que estamos convertindo en soares edificables por unha cuestión, como dicía antes, de que o lucro é o que rexe absolutamente todos os nosos destinos. En moitos lugares do país, e traio esta foto, por exemplo, de Muxía, coexisten de forma non armónica edificios de tipoloxía urbana, como este edificio que vedes aquí, coa medianeira verde, ¿no? Edificios de varios andares, con medianeiras á vista, con terreos sin edificar, a veces aínda con uso agrícola, e vivendas unifamiliares illadas con horta, non? Por exemplo, este é o mesmo edificio que víamos antes en Foz, o da Portada, este edificio amarelo que se construiu porque o planeamento así o prevé. O sea, aquí non estamos falando dunha ausencia de planeamento, o sea, isto é peor. Aquí estamos falando de que o planeamento prevé isto, non? Ao lado dunha casa que está absolutamente abandonada, cun cabozo que tamén está absolutamente abandonado, e cunhos terreos que eu ainda lembro hai poucos anos con vacas aí pacendo, non? Estes territorios híbridos que agora podemos ver en calquera vila galega, incluso moitas cidades, se falaba antes Marilar de Vigo, son moi difíciles de xestionar dende un punto de vista urbanístico, non? Isto é a poucos metros ali, tamén en Foz, onde coexisten tamén, non? Coexisten vacas pacendo, neste caso son moi pequenas explotacións, non? Familiares, casas dos anos 50, 40, 50, e, bueno, neste caso desta gran implantación do Gadis, que se abriu hai uns anos, cun impacto urbanístico moi importante, e que é un territorio que, claro, que sería difícil de describir, non? Isto é urbano ou isto é rural? Eu non sabería definir, non? Malpica de Bergantiños, por exemplo, é un exemplo. Eu acórdome unha vez hai pouco en Twitter, Turismo de Galicia poñía unha foto de Malpica e poñía non sei que, arquitectura mariñeira. E claro, dicía, bueno, a arquitectura na beira do mar non é sinónimo de arquitectura mariñeira, non? O sea, pode haber arquitectura á beira do mar que non seña arquitectura mariñeira. Isto non é arquitectura mariñeira, non? Isto é froito dese caos urbanístico das últimas décadas, en ausencia de absolutamente ningún tipo de ordenación, non? Pero Malpica é un sitio moi interesante, a mí me parece un sitio moi interesante. Isto é Teis, en Vigo. Isto, claro, isto é urbano, todo o mundo entendería que isto é urbano, que isto é unha área metropolitana, a maior área metropolitana galega, non? Unha zona con moito dinamismo social e económico, pero ten rasgos moi propios dun ámbito rural, non? Entón, claro, mirando aquí as definicións,
Claro, está rural, ¿no? Relativo ou pertencente ao campo e á súa vida e manifestacións por oposición á cidade. Está claro, ¿no? Urbano, que pertence á cidade, propio dela. Hai unha amplísima realidade territorial galega que non encaixa en ninguna desas categorías, que non encaixa na realidade rural e que non encaixa na realidade urbana, e que ten moi difícil encaixe a nivel urbanístico, tendo en conta que o planeamento distingue 4 clases do solo: urbano, rústico, urbanizable e núcleo rural. E núcleo rural é unha especificidade propia do planeamento galego. O planeamento galego ten 4 clases de solo, cando habitual é ter 3, porque temos o núcleo rural propio da nosa forma de habitar o territorio, non? Si vemos isto, todo o mundo entende que isto son 2 aldeas, non? Isto son Campelo en Rianxo, que ademais aquí é Castelo Bustelo en Dodro. Isto é dende o miradoiro da muralla. Son 2 aldeas dunha zona montañosa costeira, que é o Barbanza, pero todo o mundo identificaría isto como 2 aldeas. Si vemos isto en Louro, en Muros, xa é máis confuso, non? Isto é unha aldea, non é unha vila realmente, non, pero non chamaría vila, pero non é unha aldea, é un asentamento, pero de que tipo? É rural ou é urbano? Porque hai tipoloxías urbanas, hai edificios de varios andares, entre medianeiras. Isto, por exemplo, isto é aquí na Coruña. Aquí hai tipoloxías claramente urbanas, pero hai terreos cultivados. É moi híbrido, non? Isto, todo o mundo sí que entenderíamos que é unha aldea. Isto é netamente rural. Isto é unha aldea en Castro Verde, a aldea dunha amiga miña. Caión, na Laracha. Que diría de ser un asentamento urbano? Non sei. Confuso. San Martiño de Mondoñedo, en Foz, é claramente un núcleo rural. Perfectamente delimitado, perfectamente definido. Lugo, claramente, un entorno urbano. Pero isto é Sárdoma, en Vigo. Tamén é unha área metropolitana. Todo o mundo entende que é un contexto urbano, pero ten tipoloxías, hai incluso algún hórreo que quedou por ali, ten tipoloxías propias do territorio rural, non? Isto é unha aldea en Navia de Suarna, neste caso tamén é, digamos, un asentamento canónico, non? Isto un pouco por contrapoñer os asentamentos canónicos, non? O que todo o mundo entende como rural ou urbano, con outras cuestións que son moitísimo máis confusas. Isto é Leira, en Carballo, tamén, claramente. Bueno, aquí aparece xa algunha edificación que non se integra moi ben. Isto é unha cuestión moi importante, que falase moito o termo do feísmo, por exemplo, falouse moitísimo nos últimos anos de feísmo, non? O feísmo é un concepto que creo que é moi limitativo, non? Porque reduce unha problemática que é moi complexa a unha cuestión meramente estética, non? Eu creo que o problema non son realmente os materiais ou o feito de reciclar certos elementos. O problema son os volumes, son as volumetrías, non? O problema é construir en núcleos tradicionais edificios de altura excesiva ou edificios con cuberta plana en sitios onde ningún outro edificio ten cuberta plana, non? Aparte das humidades que eso despois fai, produce se non está ben executado. Pero o que nós tiñamos que cuidar moitísimo é as volumetrías dos edificios de nova construción que se fan en núcleos tradicionais. E non tanto os materiais, sino as volumetrías. Nunca se pon o foco nas volumetrías ni nas alturas. Isto é Santiago de Compostela. Tamén unha realidade metropolitana, capital do país, pero aquí á beira do Sar hai sempre unhas vacas pacendo, hai unha serie de casas unifamiliares illadas e hai terreos cultivados. Isto está moi pertiño da estación intermodal, unha estación intermodal top. Isto é dende a Torre do Santrade de Pontedeume, tamén. Isto é Pontedeume, pero tamén mostra toda unha realidade en torno á vila que é bastante híbrida, non? Unha constelación de asentamentos que poderíamos definir como aldeas, pero hai outros asentamentos que non, que son de tipoloxía urbana. Isto tamén é Santiago de Compostela, tamén aquí moi híbrido. Angueira de Castro en Rois, xa claramente unha aldea. Despois outra vez volvemos a Vigo, non? Vigo creo que é o exemplo máis interesante de todo isto que estou falando da natureza do territorio híbrido, non? En Vigo xuntanse estes edificios dos anos 60 que poderíamos atopar en calquera cidade europea, con toda unha gran extensión de vivendas unifamiliares nunha zona que é absolutamente urbana en canto a forma de vida,
pero que ten un carácter moi rural en canto ás tipoloxías. Isto é Santiago de Compostela, detrás de Romero Donallo, tamén, Mazaricos, etc. Non? Ben, despois, quería falar un pouco do planeamento, volvendo ao tema do planeamento, non? Como o planeamento aborda esta realidade. Este é o plan xeral de Allariz, que é de 2003. Trouxen algúns exemplos de plans xerais que non son moi antigos, non están adaptados á Lei do Solo de 2016, pero este o de Allariz é de 2003 e vese perfectamente estas zonas que están sombreadas en negro ou en gris é o solo de núcleo rural. É dicir, como dicía antes, no planeamento urbanístico en Galiza, de acordo coa Lei do Solo, hai 4 clases de solo. Solo urbano, solo urbanizable, solo rústico e solo de núcleo rural. E dentro do núcleo rural hai dúas categorías, o tradicional e o común, que normalmente é a zona, digamos, de expansión en torno a él. Neste mapa de Allariz, do peixón de Allariz, vese perfectamente os núcleos rurais tradicionais, en gris máis escuro, e o núcleo rural común en gris máis claro. E o resto todo é rústico con algún tipo de protección. Rústico de protección agropecuaria, rústico de protección forestal, rústico de protección de infraestructuras, etc. Este é o de Carballo, o peixón de Carballo. Isto que está en azul, toda esta zona que está en azul é o rústico de protección de augas. Aquí en Galiza, o rústico de protección de augas, como temos unha rede hidrográfica moi extensa, moi complexa, hai moita afección de augas. De feito, é moi habitual que Augas de Galicia teña que informar un proxecto, non, de edificación. Entón, aquí vemos todo o rústico de protección de augas, que afortunadamente todo eso, esa protección de augas foise perfeccionando co tempo, non? E despois vemos en rosa os distintos núcleos rurais. E despois polo medio tamén distintos tipos de clasificación de rústico. Este é o de Mondoñedo, e tamén vemos aquí, non? As manchas azuis, brancas, que son distintos tipos de rústico, e despois o núcleo rural perfectamente delimitado, non? Arriba á dereita, eses pequenos núcleos rurais, porque, bueno, é unha zona de aldeas perfectamente delimitadas. Este é o da Fonsagrada, que é moi recente, que é de 2019, tamén as manchas laranxas son os núcleos rurais perfectamente delimitados e, digamos, protegidos, porque non só o núcleo rural permítense... Sí, xa acabo, non só o núcleo rural permítense certo tipo de actuacións que non se e outras non se permiten, entón hai un certo tipo de protección, pero despois están estes dous exemplos, non? Isto é Moaña. Claro, Moaña xa é unha realidade moi híbrida e moitísimo máis complexa de ordenar, non? En Moaña temos todo isto que se ve en amarelo é solo urbano, todo isto que se ve en amarelo máis claro é un solo tamén urbano, pero digamos periférico, e despois hai, bueno, unhas manchas vermellas de núcleo rural. É moi complicado a través do urbanismo ordenar un territorio digamos, dunha urbanización tan difusa como a que hai, por exemplo, no Morrazo, non? O que hai todo nas Rías Baixas. Este é outro exemplo de Bueu, en Beluso, concretamente, non? O que está en laranxa tamén é o solo urbano, o que está aquí hai un laranxa clariño que é un urbanizable, despois todo o resto é un gran, bueno, todo núcleo rural, non? Ben, este é o plan especial. Non teño tempo, entón non o vou contar moito, pero este é o plan especial da Cidade Histórica de Santiago. O plan especial da Cidade Histórica de Santiago regula tanto o antigo recinto intramuros, que é unha zona de caserío medieval, digamos, como isto que se ve aquí arriba á esquerda é unha zona, é unha aldea, é un rueiro, non? É un rueiro que está en morado, é un rueiro. Entón, o plan especial da Cidade Histórica de Santiago abrangue dende a Praza do Obradoiro ata algunhas aldeas que perviviron moi pertiño dela, e creo que é unha realidade moi interesante, moi complexa, pero moi interesante. Que é o que eu creo que hai que facer con estes territorios? Sobre todo, conter o crecemento urbano, conter a edificación, conter a artificialización de solo, colmatar os espazos que quedan entre medio, é dicir, completar os intersticios, non? Edificar nos lugares que están sin edificar, entre outras cousas, non? Pero non artificializar máis solo, e sobre todo non artificializar solo que ten uso de produción alimentaria, porque que é fértil, non? E de feito, xa para rematar, hai un dato que é moi importante que non se divulga moito, que é que a Unión Europea estableceu para o ano 2050 un obxectivo de consumo cero de solo. É dicir, que a Unión Europea ten a previsión, ten o obxectivo de que en 2050 non se consuma máis solo.
É dicir, que rehabilitemos o que xa temos ou que edifiquemos sobre terreos que xa son artificiais, que xa están urbanizados, pero non seguir expandindo as cidades sobre terreos naturais, que é o que vimos facendo ata agora e o que lamentablemente se sigue facendo. Grazas.